non é válido neste país. Bueno, é que non entender isto, despois de tanta historia que hai detrás, é non entender nada. Eu creo, ás veces, que de verdad estamos falando en outros idiomas diferentes. E non é que parezca, en certa medida, é que pouco importa o que digamos aquí neste templo, desta fonte de palabra, si logo a forza bruta, chámeselle colonización ou asoballamento ou o que se quera, está aí, o mundo global, o mundo do consumo, frente ao humanismo, a identidade que é o noso. Non abondan as subvencións, o que máis crea é a capacidade de traballo e o mundo das ideas quizá demostrou que o seu traballo de formiga que tiña, non? E ese Luis Seoane magnífico que o queremos ver agora de algún xeito e explicalo aquela persoa como busca a serigrafía, o tapiz, a cerámica, o diseño. Como non se explica iso? La obra de Seoane tan bella, el tema de la mujer. Non, a arte e industria, dignificación dos códigos culturais de país. Por eso, esa fundación, penso que hoxe, cas novas tecnoloxías de digitalización, donde o da dereita ponse á izquierda, o de arriba para baixo, o verde se fai roxo, etc., esa obra de arte nunca morre. A arte nunca morre. Morren os artistas e, a veces, morren as ideas. Como dicía Durkheim, eso é a anomia, a crisis de identidade. Non somente o idioma é perseguido. O mundo tamén das ideas e o mundo da cultura donde se circunscribe o idioma. Por eso non temos máis que acender a televisión, ler os medios de comunicación e ver o estado da cuestión do noso país. E o feito mínimo de creación, o feito mínimo de revolución é asumir. E o Laboratorio de Formas de Galicia asumiu o estado da cuestión de Galicia e en difíciles momentos fixo de tripas corazón. Si se fixo antes, porque non se pode facer agora? Ou sea, quizá hai que seguir traballando. E de verdad que esta é unha cuestión de onte, de hoxe e de sempre, pois porque nos vai non ser ou non ser, ou ser os demais ou ser nós. Moitas gracias. Aspectos da personalidade de Díaz Pardo vistas por un Díaz pardiano. Verdadeiramente modifiquei moi pouco o texto porque penso que moito do que di aquí sigue vixente. Empezo así. Mais dunha vez teño matinado o que diría se un día me preguntasen e como é o teu xefe. A ocasión chegou e non sei ben por onde comenzar. O primeiro que me ven a boca é dicir que se trata dun home que non hai Dios bendito que o entenda e que a súa nai debeu de quedar moi aliviada o día que o botou no mundo. Iso para empezar. Mais a resposta, dita así, resultaría demasiado fácil para referirse a un personaxe cunha personalidade contradictoria como a de Isá, que é capaz de suscitar as accesións máis afervoadas e as xenreiras máis irracionais por veces ao mesmo tempo. Como non se trata de cubrir o trámite, vou tentar afondar un pouquiño máis aínda co risco de sair escaldado. É lóxico que as miñas impresións acerca disa transcurran paralelas a algún dos feitos nos que tiven a oportunidade de colaborar con el dende un bo día, xa fai máis de 20 anos, que me dixo que fose a Sargadelos por uns 15 días a botar a andar as pastas e baños dunha mini fábrica que por aquel entón comenzaba a traballar en plan experimental. Os primeiros tempos foron duros, pero traballábase con ilusión e aínda quedaba tempo para rifar ás veces, discutindo sobre cousas do traballo, da organización, do control, etc., porque un servidor daquela era bastante inxenuo e parvo e pensaba que deses temas podía discutirse co Isaac. Pouco a pouco, a realidade dos feitos foron poñendo as cousas no seu sitio, as discusións foron espaciándose e pude comenzar a serlle de algunha axuda no proxecto que se tiña embarcado, que era recuperar para Galicia o nome de Sargadelos e o que elo significaba. Con gran esforzo que daquela non se notaba, foise creado un equipo responsable a partir de persoas que tiñan coñecimentos de teoloxía, electricidade ou química, pero que de cerámica ren de ren. Gracias a que contamos ca axuda da xente do Castro, que fixeron de mestres para nós cunha xenerosidade e paciencia,
difíciles de esquecer. Isa andaba carretera do Castro a Sargadelos e a inversa dunha fábrica a outra, organizando, correxindo, ás veces botando unhas desas broncas que lle facía tremar a queixada e sempre edificando. Eso que ele dicía que é un arquitecto frustrado, que senón, pouco a pouco, foise facendo unha pequena produción vendible, o que permitiu pôr en marcha algún dos proxectos que tiña matinado na súa estadía pola terra xa da Madalena Argentina. Así foron nacendo o Seminario de Sargadelos, cas súas áreas de comunicación e tecnoloxía, as experiencias estivais, a recollida da obra de don Isidro Parda Fondal no Castro, o Instituto de Minerais, as relacións ca Universidade e outras institucións científicas, etc. etc. Como responsable da área de tecnoloxía, podo dicir que todo elo foi posible por a confianza e a liberdade que Isa nos deu dende os comenzos. Aínda que o informábamos das nosas actividades e intencións, que ás veces matizaba e outras correxía, ao final sempre remataba dicindo: adiante, non teñas medo a trabucarte, o que fagas ben feito está. Ante estas civilinas palabras, que outra cousa quedaba que poñerse a traballar con renovados folgos? É xusto sinalar que para facer o que se fixo, contamos non só co traballo da xente de Sargadelos, senón tamén ca colaboración de outras persoas que non estaban laboralmente vencelladas á empresa. Foron moitas, polo que sería imposible citalos a todos, pero é obrigado a lembrar ao entrañable colaborador e amigo que deixou fondo recordo en todos nós, que con el tratamos e que estoume a referir a Carlos Rodríguez Baltar. O seminario, para min, unha das ideas máis xenais de Isa, foi como unha especie de altavoz ou caixa de resonancia pola que daba renda solta a súa desbordante imaginación. As exposicións que se veñen facendo en lembranza de algún feito sinalado, o seminario sobre temas de actualidade na que Galicia está sempre presente no seu punto de mira e as experiencias estivais fixeron de Sargadelos nos meses de agosto unha especie de universidade un pouco ácrata e libertaria onde todo pódese debatir e cuestionar, pero que fixo que o nome de Sargadelos traspasase as fronteiras e que a xente viñese a visitarnos dende o máis alonxados lugares do mundo, como se dunha peregrinación se tratase, para poder comprobar en directo o que outros lle foran contando. Todo elo contribuía a crear a imaxe, ou máis ben o mito de Sargadelos, onde conviven en perfecta armonía Raimundo Ibáñez e Isa Díaz Pardo. O marxe do seminario tamén houbo que irse poñendo ao día sobre a súa personal forma de entender a empresa, a organización da produción do traballo, etc. A súa filosofía económico-empresarial provista dunha lógica tan aplastante que nun principio é difícil de entendela, a resumía nunha especie de pequena Biblia de lectura obrigada para uns neófitos que estábamos aprendendo o que era unha empresa. Por curiosidade só, citaré algunhas das definicións collidas ao azar. Sobre a empresa, decía e dice: asociación de recursos para satisfacer necesidades e non asociación de intereses para especular cos recursos e as necesidades. Sobre a función dos responsables, cuyo único privilexio é o privilexio de dar exemplo en todo. Estas definicións tan lóxicas, pero tan difíciles de levar á práctica, nun principio sonábamos a xerigonza china, pero non cabe dúbida que oíndas unha e outra vez e olladas diariamente, escritas en papéis, pizarras e paredes, van calando pouco a pouco. O que pasa é que, como somos humanos, ás veces afastámonos destes principios fundamentais que, senón, o día da xubilación teríamos que ocupar por dereito un posto sobranceiro no santoral empresarial. O que sí é certo é que este modo tan particular de ver as cousas foi nos impregnando os que con el colaboramos consciente ou inconscientemente e a uns máis que a outros, de xeito que é como se leváramos unha especie de hábito que identifícanos como membros dunha nova congregación, a de os Díaz Pardianos, que ten as súas propias regras e, por suposto, que non estamos obrigados á obediencia de Roma. Co paso do tempo, e cada vez máis claramente fun vendo a Isaac como unha reencarnación en galego de Leonardo da Vinci, que o mesmo pinta, que diseña novas formas ou máquinas e fornos que aínda hoxe e moitas cousas non foron superadas polas novedades que van salindo ao mercado. O que aínda ten tempo de facer de Pepito Grillo do pobo galego escribindo sobre 1001 temas de actualidade na prensa diaria. E para rematar estas liñas non quixera deixar pasar a ocasión de salientar un dos rasgos da súa personalidade
que máis me sorprende e admiro, e é o seu inquebrantable espírito loitador, ás veces en solitario, outras nadando en contra da corrente que vai medrando a medida que as contrariedades aumentan e a súa forma de sofrir caladamente os desprecios e rexeitamentos que pode provocar ca súa actitude. Debe ter unha enerxía interna ata agora descoñecida polos científicos e por iso tan difícil de transmitir. Só pódese valorar este rasgo cando un poñese a facer algo novo e as primeiras dificultades entran ganas de tirar a toalla e botar todo pola borda. É nestes intres cando o seu cativo físico axigántase e un comeza a entender o papel que se ten reservado dentro das empresas e que con certa soberba repite cando lle dan ocasión. Eu nas empresas son o templagaitas e limpamerdas. A modo de epílogo, diría que para algúns colaborar con Isaac e poder serlle de axuda, aínda que pouca, nalgúns episodios da súa desbordante actividade é un privilexio do que presumimos, con orgullo, non só como profesionais, sino tamén, sobre todo, como galegos que nos sentimos. Este traballo foi escrito algo así como 6 do 10 do 1990, fai 19 anos. E verdadeiramente, algo hai que cambiar. Eu teño aquí escrito para que non se me esquenza, que dice así, vamos a ver. Moitas das cousas siguen sendo válidas ao de hoxe, pero hai que significar un feito de dramáticas consecuencias no devenir da historia moderna de Sargadelos. Fai cousa de 3 anos ou algo máis, na congregación de Díaz Pardianos hubo unha separación, unha traición que permitiu a defenestración do líder, do guieiro espiritual da dirección das empresas que el creara e as que se lles presenta un inquedante futuro. Afogadas por unha xestón puramente mercantilista, ao non entender que estas empresas son empresas culturais que teñen unha función social e un espírito reivindicativo de Galicia, de xeito que se este espírito falla, as empresas tamén, porque falla desas señais de identificación, serán presa fácil das turbulencias da actual crise económica e globalizadora. Sería unha frustración máis na historia de Galicia. Moitas gracias. Hai uns meses, na homenaxe que cada ano tributamos a Ángel Casal, nunha cuneta de Cacheiras en Teo, definín a Isaac Díaz Pardo como unha das persoas máis humildes ou austeras que coñezo con ela mesma e tamén como unha das persoas máis xenerosas que coñezo para cos demais. Como Pedro Guitián, que hoxe está aquí con nós, díxome ao rematar que lle parecía unha frase axustada e a caída a figura de Isaac, decidín recuperala para o día de hoxe, no que é para min unha honra, a pesar de que Isaac diga que é unha cabronada, estar aquí na entrega deste chairego de honra organizado pola Asociación Cultural Xermolos e a Fundación Manuel María, en tan boa e ilustre compaña. Teño dúas limitacións, dentro de moitas outras, para axustarme ao tempo dado polo mestre don Xosé Ramón Fandiño, e ningunha se mide en segundos. A primeira é secundaria a relación que eu teño con Isaac, que en teoría é unha relación médico-doente, aínda que eu exerzo máis de notario da súa saúde e das medidas que el adopta ante os achaques que ten que de galeno intervencionista. A segunda bebe da miña falta de perspectiva vital ou do feito de que cando eu coñecín a Isaac fai xa uns anos, Isaac xa era, Isaac xa fixera. Protexido polo segredo médico doente, amparado na suposta obxectividade da historia, e condicionado por horas de conversa con el, gustaríame trasladar nesta mesa redonda unha reflexión con vocación de reivindicación neste lugar de voces xenerosos, reflexión que con matización xa foi publicada en algún medio do país, e que di que algo non marcha ben en Galiza cando cada certo tempo asistimos a exercicios próximos á antropofaxia cos nosos referentes políticos, empresariais e culturais. E algo marcha aínda peor cando esos parricidios acontecen no coñecido como mundo da esquerda, do galeguismo, do nacionalismo, sen que estes vectores de transformación sexan quen, por acción ou omisión, de artellar respostas políticas, sociais
empresariais e culturais que proxecten eses referentes máis aló de complexos de Edipo, posicións partidistas e falsas modernidades pintadas coa bandeira do troco xeracional. Un ben sabe, polos motivos que antes decía, que para Isaac Díaz Pardo, antes que a máquina está a persoa, antes que o puro beneficio empresarial está o compromiso co país e a súa memoria histórica. Un ben sabe que Isaac é un francotirador contra o pensamento único, un libre pensador nun mundo teledirixido, aquel que diante das verdades non inviste en tácticas nen contemporiza, o fillo daquel gran home que debuxaba ideas co lápis da liberdade, o rapaz que con Avelino Pousa, que hoxe non pode estar aquí, facía campaña polo Estatuto no 36 nun camión de recollida de lixo en Compostela, o que renunciou a ser pintor nun lugar onde faltaban os mellores, ou aquel que aos seus 89 anos, camiño dos 90, loita na vida coa única ferramenta que empregou sempre e que non é outra que a do traballo e o compromiso, que non deixan de ser o seu motor ou a súa razón de ser. Nestes tempos que corren, nun país ermo de cidadáns que aposten por reinvestir parte dos seus beneficios persoais, non somente monetarios, na colectividade, Isaac non deixa de ser un referente e unha balista da nosa feble memoria, que demostra que a súa fórmula non por única é válida, boa e necesaria. Probadisos son os malos resultados empresariais que o Grupo Sargadelos está a colectar anos despois da Operación Brutus, resultados que están a dinamitar coas súas perdas de imaxe e financeiras en pouco tempo o proxecto de vida de Seoane, Isaac e outros. 41 anos despois da publicación por Celso Emilio da súa viaxe ao País dos Ananos, esta obra segue a ter vixencia non xa para describir o mundo da emigración, senón para reflectir determinada sintomatoloxía colectiva dende coordenadas propias. A perda de referentes é un síntoma de febleza que como colectividade oferta barra libre aos avalistas da linguaxe accionarial, deixando o campo ermo para que pisen a súa andaina aqueles que fan bandeira na praxe, negando dende as institucións e parte do poder económico o que somos e o que fomos. E remato, intentando facer bo o principio de Isaac de que non hai que estenderse moito para dicir as cousas. E remato, trasladando a miña impotencia. Esa é a verba que define como estou a vivir a crónica deste lento desandar, executado por aqueles que pasarán a posteridade, non por ser os continuadores do legado de Seoane e Isaac, senón por ser os verdugos doutra maneira de entender a cerámica, a empresa, o espírito do laboratorio de formas e a editorial, poñendo en perigo ao mesmo tempo unha parte importante do patrimonio cultural e a memoria colectiva que gravita en torno a Isaac. Neste país, no que sobran medallas Castelao e falta compromiso cos voces generosos, este caso non deixa de ser un gran exemplo do que non debería estar a acontecer nun lugar mínimamente normalizado e tamén unha chamada de atención para que as institucións asuman dunha vez xa que non podemos renunciar colectivamente ao legado do presente, do pasado e tamén do futuro, sí, do futuro de don Isaac Díaz Pardo. Moitas grazas. O soño do mestre libertario. O mestre libertario estaba no alto das escaleiras de caracol e dicía: non entenderán nada, nada de nada, fai só o que ti queiras. Para min, Isaac, igual que Mimina, é un mestre, ela unha mestra. Eu del aprendí moitísimo e vin enseguida que era para min un mestre libertario como libertaria era eu. Entón, así quero comezar recoñecendo neste pequeno, como lle chamaba o seu pai, neste rapaz que discutía con Castelao, un pequeno home enorme. Ben, el tivo, para simplificar, estes dous grandes mestres en casa, na súa casa, na Rúa das Hortas, na casa da Tumbona, o seu pai e Castelao, dous
intelectuais integrais, dous enormes artistas, dous poetas. El foi quen de aprender deles e discutir con eles e discrepar. Aí está a súa magnífica lección. Para mí, Isaac é, por enriba de todo, un libertario modesto, por eso decía o de pequeno, tremendamente humilde e modesto, como acaba de decirse, porque é profundamente intelixente e aberto e respetuoso. Un home bo e xeneroso, xenerosísimo. Eu agradezolle, como dixo Fandiño, tantas cousas e, por suposto, que simplemente nos acercáramos Claudio Rodríguez Fere máis eu, Claudio, meu compañeiro, que neste momento está en Nova York, onde foi falar dun poeta exiliado, Luis Cernuda, como vemos, seguindo o mestre Isaac. Claudio está situado nas súas escaleiras, nas escaleiras fermosísimas para min, violetas de caracol que Isaac pon nas casas que construe, arquitecto é, desde logo que é arquitecto, un poeta arquitecto, e esas escaleiras que suben ás alturas intelectuais, humanas, non ás alturas xerárquicas, porque ele está coa súa bata, coa súa carretilla, no traballo diario, exemplar, na loita cotiá, por aquelo polo que cree. Entón, é un mestre enorme. Os ollos de Mimina, fermosísimos, con unha mirada profunda, así o retrataron nesa cotidianeidade integral na que está todo o bo da vida, o amor e a liberdade. Mestre. Ben, despois desta homenaxe, eu síntome un fillo del e un fillo dela, pero digo de Mimina, non? Porque deles aprendín o que máis importa, que é esta loita polo amor e a liberdade. Pero aquí, e para ser breve, tamén seguindo a súa lección, a ver se podo selo, porque hai moitísimo que decir, quería destacar por enriba de todo, pois unha cousa que sempre digo en privado, pero que creo que nunca dixen en público. Isaac sabía moi ben o que quería, é un home libertario, profundamente progresista, un vanguardista, un intelectual e artista vanguardista integral, que sabe que hai que aunar o bo que nos deixa o pasado e non perdelo, pero renovar sempre para adaptarnos ao futuro que mellora a vida humana. Entón, el foi e segue sendo, sempre o será, un vanguardista da vanguarda que importa e que renova para mellorar.